Falta moi pouco para que zarpemos. Levarás todo contigo? E aquí vas, para un mundo novo e unha vida nova. Cuberta do buque Juan de Garay. Estación Marítima da Coruña, 1957. A mí me despertó una serie de vivencias, ¿no?, de recuerdos. Yo recuerdo la barandilla del puerto de Vigo, la pasarela que tenía la estación marítima, llena de gente llorando, porque se iba el familiar. Estás a piques de deixar todo o que queres atrás. En esa multitude que se despide, tamén están os teus. O barco comeza a moverse. Recordo como se estuviera navegando. Sí, como se estuviera navegando. Pois a verdade é que a xente en xeral reacciona con moita emoción ao poder poñerse na pel de algún familiar seu que viveu a experiencia da partida. Probaches a mirar a través do ollo de boi? O meu viaxe non foi moi dramático, porque xa había un certo medio de vida na xente que iba nese barco, pero nos viaxes anteriores sí, eso foi moi duro. Cando foi meu pai era durísimo. Este país se hizo con esta gente. La gente que fue a América, la gente que fue a Alemania, la gente que fue a Suiza. Despois de experimentar, de participar na realidade virtual, é como se as persoas chegaran a formar parte da exposición, porque ao ter todos alguén na familia que viviu a emigración dun xeito ou de outro, a súa historia vital da súa familia formara parte tamén desta exposición. Que fermosa se ve a cidade desde a cuberta do barco. La gente joven, pues a lo mejor muchos dirán, esto es un cuento. Esto es un cuento, esto no puede ser. Es una realidad tan grande. Daquela prepárate, porque ti tamén entrarás na historia.